Boas tardes, benvidos e benvidas á sesión ordinaria do pleno de xullo de 2019. Temos como primeiro punto orden do día a aprobación das actas anteriores 12 e 15 de xullo de 2019. A documentar sobre as actas. Seguimos adiante, entonces. O segundo punto é a moción do Grupo Municipal do PP relativa ao establecemento dun sentido único para o tráfico rodado no tramo que discorre entre a Rúa 2 da Ribeiriña e o límite con Boiro. Sí. Desculpas porque non tiña moita tinta impresora. Ben, a palabra ao portavoz. Bien, buenas tardes. Se trata de la moción para hacer cumplimiento de la reivindicación de los vecinos de la Ribeiriña y sobre todo del Conchido en cuanto a los problemas que tienen de tránsito en esa zona por la estrechez de la carretera y la imposibilidad de que los vehículos transiten en los dos sentidos, agravado en muchas ocasiones por el estacionamiento de vehículos en sitios que no están habilitados ni adecuados para ello. Lo que supone tanto un peligro, una dificultad en el tránsito, teniendo que a veces dar maniobrar, dar marcha atrás, como para las personas que tienen que incluso refugiarse muchas veces en lo que son las puertas de las casas para ello. Por eso lo que solicitamos es que se contemple la organización del tráfico, estableciendo un sentido único de circulación, sobre todo en la zona que va desde el Conchido a la explanada de la antigua fábrica de Alonso de Oro, y delimitar las zonas de estacionamiento, mejorando de forma significativa la señalización tanto horizontal como vertical. Para o Grupo Socialista. Boas tardes. A postura do PSOE é favorecer a circulación, pero creo que vai explicar o Conselleiro de Seguridade Cidadá os motivos. Gracias polo BNG. Ben, pois polo BNG, a verdade é que agradecemos que o Partido Popular presente unha moción relacionada coa Ribeiriña, tendo en conta que o Bloque Nacionalista Galego leva desde 2015 traendo a este pleno algo similar, non? Na primeira moción que foi presentada en outubro de 2015 polo BNG, que foi aprobada por unanimidade, se decía, además de incluir os orzamentos, para 2016 a partida necesaria para acometer unha actuación integral no tramo sur das rúas da Ribeiriña, que contempla o asfaltado, a dotación de beiras rúas, coas obras necesarias para presentes infraestructuras e cometidas subterráneas de suministracións, así como dotación de iluminación móvil urbano, sinalización horizontal e vertical e reorganización do tráfico. Decía de outubro de 2015. En xuño de 2018 volvemos a tratar este asunto no pleno, neste caso nunha moción na que se propoñían diversas obras para investir o superávit de 2017 e entre esas obras estaba a actuación integral na Ribeiriña Conchido, que contempla o asfaltado, dotación de beiras rúas, etc., señalización horizontal e vertical e reorganización do tráfico, así como a limpeza e acondicionamento do bordo litoral. Aí o Partido Popular abstivérase. En setembro de 2018, outra vez se aprobou por unanimidade outra iniciativa do BNG en que se incluía outra vez este mesmo punto da reorganización do tráfico, limpeza do bordo, etc. E, por fin, conseguimos que na proposta para o investimento do superávit, do remanente de tesorería 2017, se aprobase unha partida de 102.676 euros para a reforma integral do Camiño Real fase 1. É certo que esta fase 1 non afectaba precisamente a este tramo sobre
o que vostedes traen a proposta, pero desde logo que sí é certo é que o BNG trouxo esta problemática ao pleno en diversas ocasións desde o 2015, por lo tanto, insisto, nos alegramos de que agora o PP tamén se sume a esta preocupación. No caso da proposta do BNG, sempre falamos de reorganización do tráfico para facilitar a seguridade viaria. Non nos atrevemos nunca a dicir que esa regulación do tráfico fose acompañada dun sentido único. Pode haber varias alternativas distintas sin necesidade do sentido único. Pode ser un semáforo, pode ser a prohibición de aparcar en determinados tramos onde é máis problemático. Quero dicir, aí, supoño que son os expertos que teñen que dicir cal é a mellor maneira de regular o tráfico e de asegurar, de conservar a seguridade viaria. Nos, tanto como a iso, non chegamos. E nese sentido, a verdade é que non temos nada que dicir con respecto a emenda, nos imos a externa emenda, porque non nos dá igual así que de calquera outra maneira, e o que sí consideramos imprescindible, desde logo, e así o manifestamos, insisto, en moitas ocasións é regular esa zona. Ten a palabra o portavoz do Goberno neste tema. Boas noites. Desde o Goberno, nos pobres pensamos que, en verdade, sí que é un risco esa rúa para a seguridade vial. Pero creemos que é un tema moi complicado. As rúas son estreitas, o tramo é moi largo, máis de 1 kilómetro incluso, e por iso creemos que hai que facer un estudio de carácter urbanístico antes de facer nada. Hai moitas posibilidades de facer e queremos contar tanto con técnicos como cos veciños para facer algo. Ben, a mí me gustaría aclarar que este é un tema que se está mirando e, como decía a señora Arnaldo, que sí, é complicado establecer o sentido único e que, en todo caso, teníamos que contar con o CIE de Volta e seguramente tamén con CASI, a Agencia de Infraestructuras, porque depende de como se paga, si queremos facelo volvendo desde Conchido para a parte de baixo, teria que cambiar o sentido dunha circulación dunha das rúas de Volta, a que sube ahora. Si o facemos nese sentido, salindo en Escarabote, estamos sobrecargando nun punto un tráfico de toda a zona do Conchido e é un cruce moito máis perigoso que o que está ao lado do Bartatán, se conoce como Bartatán. E, por tanto, é bastante difícil. Pero, bueno, vamos a facelo seriamente, non solamente por apreciacións de visitas e tal, sino intentar buscar unha solución, se les parece. Tengo a palabra, por favor, do partido. Bueno, en primer lugar, no voy a decirle de nada a la portavoz del BNG. Le da las gracias, yo, educación, le doy de nada. Pero nosotros siempre nos preocupamos por muchas cosas, independientemente que ustedes quieran apuntarse los tantos en todas las iniciativas y todas las dinámicas que ocurren en el municipio. Y en segundo lugar, nosotros planteamos un tema de seguridad diaria, sobre todo a nivel personal, los vehículos, sabemos que pueden tener el problema de la dificultad de circular, pero creo que lo más grave es que las personas tengan que refugiarse en ciertas esquinas y ciertos espacios para salvaguardar su seguridad personal. No sé si la fórmula mejor es el semáforo, la vía única, ahora sí creo que es algo que hay que hacer. Por lo que tengo entendido, Güero ya está reduciendo el sentido de circulación, lo lógico sería seguir el mismo. Entiendo que para algunos vecinos puede ser un problema sobre todo de hábitos, pero creo que también hay que superar las dinámicas de la seguridad de las personas. Hay muchas calles en muchos sitios, incluso en nuestro municipio, de sentido único y que tienen una longitud considerable. Así que tampoco no es algo que yo creo que sea salvable, a menos y sobre todo superable si se hace con suficiente información y preparación. Algo máis, o vosso turista? Sí. Nós non pretendemos apuntarnos ningún tanto. Eu o que acabo de facer aquí é unha relación do traballo feito polo BNG, iso non é apuntarse tantos, iso é falar do traballo feito. Non veño aquí a facer lucimento de cousas que noto, non. Eu fago unha exposición de traballo feito polo BNG. No que, en algunha ocasión, o PP, por exemplo, xa estivo, non? Noutras ocasións votou a favor, é certo. Efectivamente, se me esquecía antes, ahora comentou no alcalde, habería que contar co Concello de Boiro e supoño que os veciños tamén, xa insisto, desde o BNG nos dá igual a opción, sempre que sexa máis a caída, que sexa que satisfaga máis aos veciños
e que salvaguarde a seguridade, independientemente de que sexa sentido único ou sexa calquera outra alternativa. O importante é arranxar ese problema que existe. Por goberno, señor Concello? Non. Bueno, pois, non sei se ten alguna esa parte popular, xa votamos. Ben, votamos primeiro a inclusión da emenda. Votos a favor da inclusión da emenda. Votos en contra. Abstencións. Votaron a favor, entón, tamén. Sí, pronto, perdón, esta foi culpa mía. Entón, inclusión a emenda e votamos sobre a moción coa emenda. Votos a favor. E aprobase por unanimidade. Pasamos ao punto 3, que é a moción do Grupo Municipal do PP relativa á celebración de festas populares máis inclusivas con enfermidade neurolóxica, epilepsia e o trastorno do espectro autista. E a palabra creo que a señora concelleira María González. Boas tardes a todos e a todas. O que nos expoñemos é que os rapaces e as rapazas que sofren de trastorno do espectro autista son moi sensibles aos estímulos sensoriais, polo que durante a celebración das festas populares a música de ambiente, a intensidade de luz ou ruídos estridentes, que o resto soportamos sen problema, supoñen para eles unha sobrecarga sensorial que excede a súa tolerancia, provocándoles ansiedade, crises, bloqueos, dor e incluso ataques de pánico nos casos máis agudos. No caso da epilepsia está demostrado que as neuronas adquiren un comportamento epiléptico cando se exponen a estímulos de determinadas frecuencias. Segundo os investigadores, este aumento pode ser debido á propia calidade do cerebro ou ser consecuencia de estímulos externos, como os patróns de luz parpadeantes. Debido a isto, as xornadas festivas vanse complicadas tanto para os pais como para os nenos. Dende o Concello debemos colaborar para que as persoas que padecen estas patoloxías teñan as mesmas facilidades que o resto á hora de divertirse baixo condicións que eviten alterar o impacto sensorial ao que están expostas, aínda que só sexa durante unhas horas. Na nosa comunidade, o Concello de Marín foi pioneiro nesta decisión e cada vez son máis os concellos e comisións de festas que se suman a esta iniciativa de inclusión social. Entón, o que solicitamos é, por unha parte, promover un acordo cos empresarios e feriantes para que durante unhas determinadas horas os rapaces e rapazas que padecen este tipo de trastorno poidan gozar da oferta lúdica, sobre todo das atraccións con total tranquilidade. Por outra parte, solicitamos que se establezan uns mecanismos para a revisión, avaliación e valoración das primeiras experiencias, de cara a mellorar as propostas co fin de facer da Pobra do Caramiñal un concello máis inclusivo, solidario, amable e non discriminatorio. Tengo palabra por José Luis. Nada, que sí que nos parece unha boa proposta, así que vamos a votar. Ben, parece ser que partiu de grupos de nais e pais de persoas, de rapaces, de nenos e nenas con trastorno espectro autista, a iniciativa en lugares de Andalucía, Valencia e por aí, esta iniciativa de ter unhas horas ao día, uns momentos ao día en que, con ausencia de estimulación, de exceso de estimulación, para que os seus rapaces e rapazas poderan disfrutar tamén das festas. A nós, desde logo, esta idea nos parece ben, pero nos parece que para ser un concello amable, etcétera, como nos di aquí, habería que empezar ao mellor por outro tipo de cousas, non? Como visibilizar en que consiste o trastorno do espectro autista, por exemplo, non? Explicar aos rapaces e rapazas, os compañeros e compañeiras destes nenos en que consiste e como debemos relacionarnos coas persoas que teñen espectro autista, non? Porque ás veces nos costa, porque non sabemos como van a reaccionar, non? E, sin embargo, é moi fácil relacionarse coas persoas de espectro autista. Ao mellor, tamén, por parte do Partido Popular, non estaría mal que desde as administracións nas que gobernan favorecesen que houvese un investimento social para as familias que teñen moitísimos gastos e que teñen moi pouca axuda, a non ser por parte das asociacións, as que de maneira privada, para poder, por exemplo, facer cousas como o denominado respiro, non? Que
para liberar as familias do desgaste que supón ter que estar todos os días pendientes destes nenos e nenas, como actividades de socialización e outro tipo de actividades que se teñen que sufragar as familias a través das súas asociacións, porque non hai por parte da administración pública axudas suficientes para unha atención axeitada deste problema. Entón, efectivamente, este é un xesto estupendo, se o demandan as familias, ademais, eu creo que as demais persoas tamén o agradeceremos porque o volumen que alcanzan e o destruendo as festas é algo que é malo para calquera persoa, non é sin ter ningún tipo de trastorno. Entón, ese silencio penso que non solamente as persoas con trastorno autista o agradecerán, agora sería estupendo que non fixésemos un gueto, non? Dicir, bueno, ahora es la hora de los autistas, ya iremos máis tarde para es la hora de los autistas, non? Estas cousas que ahora van los rubios, ahora van los morenos, ahora van los tal. É dicir, tamén hai outras actividades que se poden favorecer, insisto, estas administracións públicas, pues financiando terapeutas que ensinen ou que preparen as persoas con TAE para poder enfrentarse a estas festas, como os demais, non? E existen, e eso está... Hai moitos especialistas que teñen unha serie de terapias e feitas para as familias, para axudar aos seus fillos a poder integrarse na festa como os demais. É dicir, non fagamos unha festa especial para as persoas con trastorno de espectro autista, sino integremos as persoas con espectro autista na festa de todo o mundo, que eu creo que é mellor incluso que o de facer un gueto. En todo caso, nós imos votar a favor, pero xa digo, sería bo que isto viniese acompañado de outras medidas que non sexan simplemente xestos, sino que supoñan un investimento, unha axuda ás familias e que normalicemos a nosa relación coas persoas con espectro autista. E agora, portavoz do Goberno. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, nós vamos votar tamén a favor desta proposta, unha proposta inclusiva, e tamén temos que estar de acordo coas palabras que agora pronunciaba a voceira do BNG. É certo que é un problema importantísimo que ademais ten unha solución moi difícil no sentido de que non está as terapias non están subvencionadas, polo tanto hai diferentes tipos de familias que poden afrontar ou non unha problemática que desgraciadamente cada vez é máis familiar, non? É moi difícil encontrar un aula que non teña un neno ou nena de espectro autista. A problemática é importantísima e creo que desde as institucións non estamos á altura que deberíamos, empezando desde logo polas que teñen a competencia, non? Vemos de feito como familias que teñen un poder adquisitivo importante, son capaces de, desde pequenos, atender aos seus fillos e fillas de maneira que, como decía a portavoz do BNG, son capaces de entrar de forma máis ou menos normalizada ao mundo no que vivimos, e outros, en cambio, porque non teñen as mesmas facilidades, entran nun mundo como persoas totalmente alleas e que viven esa frustración e síntese agredidos de forma constante. Nós, desde o Goberno, vamos a apoiar a moción, pero tamén apoiamos o punto de vista. Algo máis? Algo máis? Eu quería añadir outra cousa, que é unha teima persoal que teño e que tamén aquelas persoas ou aqueles organizacións políticas como o Partido Popular ou o PSOE que teñen capacidade de legislar sobre estas cousas, creo que algo moi importante tamén que axudaría moitísimo as persoas con espectro autista é regular a súa integración na ensinanza, na educación posobrigatoria, porque e a mí me parece máis importante que o das festas, por exemplo. Os rapaces con espectro autista, despois de terminar a secundaria, non teñen ninguna posibilidade, os que teñen
un trastorno máis grave non ten ninguna posibilidade de continuar os seus estudos porque non hai atención para a ensinanza posobrigatoria. Entón non hai maneira de que se integren autónomamente eles sós nin nunha FP, nin nun bacharelato. Hai rapaces con outro tipo de autismo menos severo que sí se integran perfectamente e continúan os seus estudios e son persoas moi inteligentes que fan carreiras dificilísimas, etc. Pero hai outras persoas con trastornos máis graves que chegan aos 16, 17 anos repetindo algún curso e aí se acaba a súa posibilidade de integrarse socialmente. E iso a mí me parece terrible. Algo máis? O goberno? Ben, pois procedemos a votación. Votos a favor da moción e aprobarse por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa ao convenio de colaboración en materia de prevención e defensa contra incendios forestais entre a Xunta de Galicia, CEGAM e SEAGA. Ten a palabra a señora Beatriz Martínez. Buenas noches a todos y a todas. Desde el Partido Popular traemos un convenio, la solicitamos adherirnos a un convenio con la Xunta de Galicia, la CEGAM y la empresa pública SEAGA. El convenio sería para la lucha contra sería adherirnos a un sistema para crear un sistema público de gestión de la biomasa en los montes y los terrenos forestales en la lucha contra los incendios, contra la defensa y la prevención de los incendios forestales. Entonces, el convenio consiste en, primero, delimitar las fajas secundarias, que son los terrenos forestales que están todos alrededor de los núcleos urbanos. Una vez que están delimitadas, establecer las que son prioritarias, las parroquias aquellas que tienen más riesgo de incendios. Y una vez que están establecidas, crear el plan municipal de actuación contra los incendios. En el convenio nos darían ayuda técnica, ayuda financiera, nos ponen a disposición una plataforma de gestión donde aparecen todas las parcelas con sus titulares para mandarles los requerimientos de limpieza, para ponernos en contacto con ellos, para incluso que se pongan en contacto con la inspección. Aparte de la plataforma también hay un visor donde se ve todo al momento, donde podemos ver cómo están ya las parcelas, están ya limpias y están ya comunicados los titulares para todos. Y aparte de la plataforma y del visor, también existe la opción de que la empresa pública SEAGA pueda limpiar las parcelas de todos aquellos vecinos que soliciten adquirirse, si sus terrenos están dentro de estas parcelas en las parroquias prioritarias, y les vendrían a limpiar la biomasa por un precio de 350 euros la hectárea. Tengo palabra el Grupo Socialista. Nada que decir. Tengo palabra Benega. Este convenio que se ven a publicitar aquí en sentido comercial, los 350 euros por hectárea, mandas a bajo precio y regalamos unas cuantas toallas o colchas para comprar el lote. A verdade é que o BNG non nos satisfai en absoluto. E é que falar das franxas de seguridade que están alrededor das parroquias e dos núcleos de poboación é importante, tanto máis importante cando desde a propia Xunta do PP se permiteu, se alimentou, incluso se animou a que parcelas que eran de uso agrario pasaran a ser forestais, meténdose enriba das casas, e agora, en vez de dedicarse a traballar onde teñen que traballar, que é onde realmente se dan casi sempre os incendios no monte puro e simple, non solamente nas franxas, agora vendenos vender unha necesidade, que é verdade que a realidade é que é contemplada como está e, por lo tanto, hai que atacala. Pero non é serio. Non é serio porque esta parte pequena da loita contra os incendios ten tamén segundas partes moi malas que están acabando, poden acabar co único sector xa que nos queda en este país, do que eran os sectores tradicionais nosos. Acabouse ca pesca, acabouse co gando, acabouse co agro e ora vai se acabar ca masa forestal.
se nos preocupáramos de falar un pouco que a xente que está precisamente traballando, vivindo, que está integrada na compra-venta e no traballo diario das masas forestales, escoitaremos que isto é un auténtico despropósito. E é un auténtico despropósito porque, primeiro, vai a promover, como sempre, o amiguismo de que aqueles que están nos aledaños do poder sen que se fagas cos contratos para logo, para depois, subcontratar en condicións pésimas para facer o traballo por estes prezos, non? Pero é que, ademais de todo eso, os incumplimentos de quen marca isto, que é a Xunta de Galiza, con relación á política xeral de incendios, é lamentable. Fai solamente 2 anos, no 2017, o sector pideulle precisamente a Xunta que fora dirixente na súa entrega, na súa concesión e na entrega das subvencións que cada ano promove para precisamente a limpeza do monte e de lugares como estes. Ben, en este ano 2019, no que estamos a falar, as subvencións chegaron fai apenas, as concesións publicaronse fai menos dunha semana, hai hasta o día 31 deste mes para entregar a información necesaria para que despois os técnicos da Xunta pasen a ver cada unha desas concesións e cada unha desas subvencións in situ. Por do que estamos a falar é que pasará agosto inteiro, prácticamente pasará agosto inteiro ou aínda máis, e aínda non tenemos limpado o monte que tiña que limparse en maio. Por lo tanto, estos fogos de artificio cos que se venden un traballo que podía ser feito mellor e en tempo, a nós realmente non nos valen. Porque, ademais, xa cinguíndonos exclusivamente a este convenio, que pode ser engaiolante para os concellos, non digo que non, pero que non é para a cidadanía, cinguíndonos únicamente a este convenio, debemos entender que o que estamos a falar é que de repente vannos a limpar con un custo unhas empresas que van a acabar, que están agora instaladas no sector, van a botar ao lixo, porque, lóxicamente, venderá as súas concesións aos seus amigos, van limpar unha zona, pero dentro de 4 anos non hai un plan de usos, non hai un plan de utilización desas cuestións, dentro de 4 anos, con un sector forestal totalmente arruinado, volveremos a estar no mesmo, cheo de toxo, cheo de novas varas que están ali traballando e que van significar imposibilidade de traballar, de rentabilizar ese terreo, porque non hai plans para o caso, pero, en cambio, vamos a estar culpabilizados precisamente os que vivimos cerca ou lonxe, calquera que teña propiedades nesas zonas a ese respecto. Non entendemos, non creemos que o convenio sexa a solución, é parte de un plan que tiña que estar en marcha fai moito tempo e que non se fai de forma correcta e que agora, insisto, o que se busca é derivar as responsabilidades da Xunta como ten na protección dos montes e en evitar os incendios, digamos que culpabilizando os propietarios das parcelas que están cercanos ao núcleo rurais. Non é de recibo. Ten a palabra con Filo de Mirte. Ben, nos pensamos votar afirmativamente a esta moción porque, o noso concello está nunha zona de alto risco, tamén está nunha zona sensible aos ventos do nordés, que é un dos puntos que dan prioridade á programación de actuacións. E tamén outro punto que dá prioridade é que é un municipio que ten suscrito un convenio para unha brigada municipal de prevención e extinción de incendios forestais. Entón, consideramos que é un problema que nos atañe de cerca, que a solución non é doada, pero que con todos os defectos que pode ter, que é certo que algunhas das cousas que dixo o señor Oubiña son ben certas, pois creemos que nos pode axudar a xestionar todo este problema da prevención
nas faixas secundarias, non? Que non só son as faixas de seguridade que rodean aos núcleos de poboación, sino tamén a infraestructuras viarias e ferroviarias, a transporte e distribución de enerxía, edificacións, campings, áreas recreativas, parques, polígonos industriais, depósitos de lixo, de auga, etc. Entón, bueno, precisamente este convenio estaba a piques de, ou está a piques de ser firmado polo alcalde, que asistiu recentemente a unha bueno, sesión informativa e, bueno, nos imos a votar afirmativamente a moción porque, bueno, xa despertou o noso interese cando tivemos noticia e cando tivemos a información sobre todo isto. Bueno, efectivamente, o convenio está na sala de sinaturas da plataforma Xunta de Galicia xa fai uns cantos días, pendente de firmar. E, bueno, sobre todo, seguimos moito tamén as recomendacións da técnica de medio ambiente que a persoa que se encarga de gestionar todo o que ten que ver a limpeza das faixas forestais e, por lo tanto, escoitala pois era tamén imprescindible e se lle parece moi ben a aplicación e o programa, en que vai ser absolutamente imposible que estén todos os propietarios e propietarias revisadas. Iso é precisamente un dos problemas máis graves cos que se topa moitas veces o Concello para tratar de resolver esos problemas, porque non se identifican os propietarios e propietarias, porque unha parcela está dividida ao 12,5% entre 8 ou 9 ou 10 ou 15 ou 20 propietarios, dependendo de como foran as herdanzas, e é un tema bastante difícil de gestionar, tal como está concebido, e decir que, bueno, estou prácticamente de acordo 100% con iso por todo o BNG, isto é unha situación creada por unha lei ineficaz e que despois, para poder aplicada, nos dan este convenio, para poder aplicar unha lei que para mí non é, para nós non é eficaz na súa aplicación. Queremos máis nas faixas de frondosas, que sí que consiguen frenar os incendios e que non hai que limpar todos os anos, e se hai que limpar de unha forma moito máis simple, que non tendo que cortar todo. E o único que non estou de acordo nos 4 anos, señor Oubiña, porque creo que xa nun ano en algún sitio xa se note. Non son os concellos, se ve que hubo algún empresario que se dedica ao tema forestal que fixo correctamente e xa se ve que ahora o problema é máis grave que antes de que limpar, porque os proxectos pequenos nacen, os toxos nacen, e o problema parece que en vez de solucionarse se agrava máis. Pero, bueno, en todo caso, tal como está a lei, tal como está a obrigación dos veciños e veciñas, pois é unha ferramenta, unha posibilidade que temos que dar, porque senón non son capaces de cumprir con requerimentos que demanda o Concello ou o medio rural. No solo rústico, quen ten a competencia é a Xunta, e no solo do núcleo rural e nas faixas, pois é o Concello. En todo caso, pois vamos a acollernos e vamos a ver como funciona a súa aplicación a espera de que algún día pois cambien a política forestal cara a outro camino. Tengo a palabra a ponente. Muchas gracias por el voto afirmativo, los que vais a votar a favor. Me alegro de que tuvierais ya tomada la decisión antes de que yo publicitara en sentido comercial. Según el bloque, yo pienso que no tengo que publicitar nada, simplemente traigo una moción pedida por los vecinos, porque comprobaron que les salía muchísimo más barato en algunos concellos limítrofes, como puede ser Portobosón o Boiro, que por la misma cantidad de terreno aquí se pagarían 350, ellos pagan 350 euros y aquí está pagando una media de 1.500 euros. Porque no es lo mismo desbrozar un terreno liso, tipo campo de fútbol, sin árboles y nada, que desbrozar un terreno forestal donde hay árboles, que no se pueden meter tractores, que hay veces la desbrozadora que tampoco vale, dependiendo de cómo sean las cestas. Entonces, yo no vengo a politizar nada. Vengo a traigo una moción que es un convenio totalmente gratuito para el ayuntamiento y después los vecinos que quieran se suscriben si quieren. Si lo encuentran más barato, pues lo hacen. Tampoco creo que se pueda subcontratar por precios más baratos, porque el precio ya está bastante barato. De hecho, son 350 euros por hectárea, por 10.000 metros cuadrados. Pero es que si tienes 1.000 metros cuadrados te cobran 35 euros. No creo que a nadie le interese tener que andar a mover los bártulos por 35 euros. Por lo que decía de limpiar el monte en mayo, el convenio este sería hasta el 2022. De hecho, en el propio convenio dice que se trata de tener el monte limpio en mayo. Lo traemos ahora, pues porque antes no estaba suscrito el convenio. Y de lo que se trata es tenerlo cuanto antes, para el próximo mayo intentar tener el monte limpio. Y por lo que decía de los planes de usos a largo plazo, dentro del propio convenio existe en el artículo 9 proyectos pilotos públicos
una asignación financiera para proyectos pilotos públicos o privados que contemplen el cuidado del monte a medio y largo plazo, que también se pueden llevar. Por lo tanto, solo decir que es un convenio gratuito para el ayuntamiento, que no nos cuesta nada. Es gratuito, nos podemos adherir en cualquier momento, aunque ya haya pasado el plazo de este año, podemos seguir adhiriéndonos. La plataforma y el visor son muy útiles y considero que a algunos vecinos sí le va a resultar útil. Entonces, los que deseen se van a suscribir y los que no, pues sigan desglosando ellos. El Grupo Socialista, ¿poner algo más? Eso de que se vai facer en maio, xa levamos escoitado, nos que estamos en ese sector, de algún xeito, levamos escoitando fai moitos anos, levamos escoitando a lei daquele evento desto que é do 2007 prácticamente arruinada polo goberno do PP. Vamos a ver, a cuestión está en que nos entendemos que un goberno municipal galego con as características que ten a Porta Parmiñal, que é o que nos interesa particularmente, teña que adherirse prácticamente obligatoriamente a este tipo de convenio. Pero isto non quita de que o convenio non é máis que un parche, que é unha decoración, que é un maquillaxe sobre a auténtica realidade, sobre o auténtico problema que significa o cuidado da masa forestal galega e a prevención de incendios. Que o goberno teña que facer é unha responsabilidade do goberno e entendemos que poden ter que tomarlo dese modo. O mellor faríamos o mismo se estuviéramos gobernando nós, ben certo é, pero sempre, desde logo, ca postilla de que isto non é o que vai solventar os problemas dos lumes, isto non é o que vai manter e poñer en marcha o sector forestal galego, isto non é en absoluto o que necesita o noso país. Isto é outra tirita, outro parchiño posto aí en riba dunha ferida que sangra cada un dos anos e sangra moitísimo. Por lo tanto, independientemente das ventaxas comerciais que teña que se custe 35 euros, das ventaxas comerciais que teñan que empresas recién formadas queden sin traballo agora porque vai a levar o saga, independientemente de todas esas cousas, desde logo de sobre legal non estamos de acordo en que a política que ten que ver cos incendios e as masas forestais se tomen dunha forma tan alegre e tan liviana. Por tanto, anunciamos, supoño que se entendeu que o noso voto será en contra, a pesar de entender os intereses e as obligacións que o goberno local debe ter para poder asignar un convenio deste tipo. Concello de Medio Ambiente, algo máis? Nada, solo engadir que a Consellería do Medio Rural comprométese a dar apoio financiero, pero que os concellos farán aportacións mediante a creación de subfondo dentro do Fondo de Cooperación Local. Eu entendo que sí que o Concello vai ter tamén unhas obrigas financeiras deste convenio. Non sei exactamente como ou de que cuantía, pero ademais de xestionar todo, fará falta personal adicado, o mellor, en gran parte a este tema, e sí que vai ter un custe, en persoal, por suposto, e en dinheiro, penso que tamén. Nada máis. Vale. La lucha contra los incendios claramente es una responsabilidad del gobierno, pero también es una responsabilidad de nuestro concello. Yo considero que toda lucha es poca para evitar los incendios. Al final, de lo que se trata siempre es en prevenir, que siempre es mucho mejor que estar después echando las manos a la cabeza. Respecto a lo de la subida financiera, yo también se haga. Les pregunté en cuánto saldría nuestro ayuntamiento y me dijeron que, en principio, no tendríamos que pagar nada por estar suscrito, por tener convenio con la FEGAM. Ahí fue lo que me dijeron. No sé si al final hay que pagar. Llamé para preguntar y me dijeron, al tener convenio con la FEGAM, que no nos salía nada. Que era voluntario, que podíamos hacer cuando quisiera, e incluso me estuvo animando a representar, ¿verdad? Que era muy bueno para nuestro concello. Precisamente por lo que decía antes la Genoveva Hermo, que porque cumplíamos varios de los criterios de prioridad. Y nada más. Ben, pues nada, vamos a proceder a votación da moción. Votos a favor, votos en contra.
Pasamos ao número 4, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa á colocación de bancos no acceso ao barrio do Lagar. Ten a palabra a señora Andrade. Bueno, esta é unha moción así sentimental e bueno, que requiere pouco investimento e pero que é unha demanda de algunhas persoas maiores que viven no Lagar que baixan, porque nós os que vivimos no Lagar falamos de baixar e de subir e por motivos obvios, non? Porque baixamos e subimos unha costa bastante pronunciada. Entón, hai persoas maiores que baixan todos os días a facer a compra e que logo se lle fai, entre comillas, moi costa arriba volver a casa porque é bastante pendiente, bastante empinada e entón, en algunha ocasión, me comentaron que estaría ben ter algún banquiño polo camiño para poder descansar. De feito, non é raro ver, se vamos pola Rúa da Feira, non é raro ver algunha persoa maior sentada nas escaleiras da Casa do Patín. Outro día eu subía e había unha señora que iba tirando o carrito e estaba ali agarrada ao muro porque facendo un descanso porque afogaba, non? Realmente, bueno, pois para as persoas maiores e non tan maiores, sobre todo agora no verán, é difícil subir. Entón, pues, colocar un banquiño á altura onde está o cruceiro, aproximadamente na parte onde está hai unha casa ali de ladrillo que quedou antes de chegar ás Cerqueiras, ou incluso do outro lado onde están os contedores, dali xunto ao coworking, hai espacios así o suficientemente amplios como para poder colocar un banco. O ideal sería unha estrutura con un poquinho de abrigo ou así para que xa será moito pedir, pero cando menos bancos ou asiento de algún tipo, non ten por que ser un banco que permitan ás persoas que vivimos no Lagar facer un descanso a medio do camiño. A Partido Socialista. Pois sí, parecenos moi razonable que Cristina e vamos a votar a favor. Por Goberno, no, pero por Partido Popular. Nosotros vamos a votar a favor del Gobierno. Sí. Non, esta. Votos a favor da moción? Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG propoñendo a colectivos xubilados Pobra do Carañán como pregoeiros nas vindeiras festas do Nazareno, setembro de 2019. O 6. Ben, dentro do Goberno queremos propoñerle ao Grupo do BNG que retire o punto do orden do día porque consideramos que a decisión de quen debe ser pregoeiro ou pregoeira das festas non debe ser algo motivo de debate nin de confrontación no pleno. E o que propoñemos, pois tamén, recollendo un pouco pois, o guante que nos tira, decidirlo de outra maneira, de aquí en diante, para empezar este ano facer o test da Xunta de Portavoces e de cara ao futuro, pois, se conseguimos crear o Consello de Participación Ciudadana, pois que se ali onde se poden establecer as propostas para que teña ese respaldo mayoritario que ata agora seguramente non tivo e tamén asumimos a nosa responsabilidade nestes últimos 4 anos onde cambiamos un pouco o estilo que se viña traendo de pregoeiro pregoeira, pero sí que é certo pois, que mellor hai que conseguir propostas de maior consenso e por eso a proposta que lle facemos é retirar o punto do día, tratarlo na próxima Xunta de Portavoces, anunciando que nos parece un colectivo que merece tamén, como cualquier outro, que dedique o seu tempo libre na mellora da sociedade, pois que merece calquer tipo de reconocimiento. Non sei se retan a proposta. Ben, cando o BNG presentou esta moción, esta proposta, tempo despois de que houbera eleccións para que se evitara precisamente calquera carácter electoralista en ela, o que viñamos a recoller é algo que nos parece moi importante e é que, xa que nos últimos anos vense cambiando o sentido de quen ten méritos suficientes e necesarios para facer de pregoeiro ou pregoeira nas nosas festas e que separándonos daqueles famosillos e famosillas que viñan a nosa vida a decir catro churrascadas castellano que sabe de onde, entendemos que a destacar a persoas ou colectivos que se significan
no seu traballo, na súa loita, no seu traballo día a día pola mellora das condicións, nos parecía importante. Con isto que queremos decir que non trouxemos esta proposta a este pleno con ánimo de facer ninguna división. Trouxemos esta proposta ao pleno co ánimo de que unánimemente todos e cada un dos concelleiros e concelleiras recoñecéramos dunha parte o traballo colectivo e ademais de un colectivo que desde febrero de 2018 veñen con vento e con sol, con chuvia e con frío, animando e recorrendo as rúas do noso povo cada sábado nun acto de auténtica dignidade e coraxe. Ademais, con unhas maneiras e unhas ganas que merecen o máis grande recoñecemento, por lo menos por parte da manera. É certo que o Goberno fíxonos coñecer a súa proposta momentos antes do pleno precisamente para sacar o recoñecemento social que merecen os xubilados dunha posible disputa ou discusión. Imos aceptar a suxerencia de retiralo da orde do día e aceptaremos falar sobre isto na primeira xunta de portavoces que se convoque, na esperanza de que o colectivo do que estamos a falar sexa recoñecido, honrado e nomeado. Mais nada, aceptamos, por lo tanto, a retirada do orde. Me informa o secretario que temos que votarlo. Vamos a votar entonces a retirada. Votos por retirar o punto do día. Queda, por tanto, retirado e se tratará entonces na seguinte xunta de portavoces. Pasamos ao punto número 7, que é outra moción do Grupo Municipal do BNG respecto da concesión dun área para o almacenamento de contenedores no porto da Pobra Carballar. Ten a palabra o señor Ubiña. Claro, non se me equivoquei, porque teño mal numerado estas mocións. Ten a palabra. Ben, é sabido que o porto da Pobra Carballar é un elemento importantísimo dentro da economía e da vida do noso concello. A min, polo que me corresponde, como persoa que son traballador dese sector, me interesa moito e teño pasado por ali interesándome por moitísimas cousas, incluso as que teñen que ver simplemente co desenvolvemento da profesión da marina mercante. Non lles vou leer as exposicións de motivos porque teñen a vostedes, pero vou facer un resumo do que pretendo decir. O porto da Pobra Carballar, independentemente de posibles erros de ubicación ou de construcción en si mesma, erros que non foron ben calibrados e recoñecidos no seu tempo, no momento da súa construcción, é realmente un elemento dinamizador e importantísimo, non só para o porto en si mesmo, senón para o tecido industrial conserveiro da Pobra do Carballar. Ademais, lóxicamente, moi directamente para aqueles traballadores e traballadoras que día a día no peirao comercial da Pobra descargan os túnidos que pasan a diferentes empresas de transformación de peixe. Ben, se coñecedes, se vos dades unha volta, se podestedes acercarvos ao que é a esplanada do porto da Pobra Carballar, veredes que é unha longa franxa construída na que agora se pretenden reservar un total de 1.650 metros cuadrados para colocar en eles uns contenedores. Os contenedores frigoríficos que non terían maior problema si non fora porque os sistemas que se utilizan para descargar, os métodos que se utilizan para descargar impedirían que esos contenedores se puxeran ali onde pretenden poñelos, porque os camións que reciben o peixe en base a cintas transportadoras e todo o demais sería imposible que saíran do seu lugar de carga unha vez que estuveran xa que a súa carga a bordo estando diante dos contenedores. O que queremos decir é que esa zona que se pretende usurpar e utilizar solamente para un fin impediría por completo o traballo, a seguridade e os movimentos dos traballadores, traballadoras, dos camións que en este momento e das empresas que en este momento traballan no porto da Pobra do Carballar. Penso sinceramente que a idea de ubicar
84 contenedores frigoríficos no Porto da Póvoa do Caramiñal é boa idea. O que non é boa idea é onde os queren poñer. O Porto da Póvoa do Caramiñal, dentro dos terreos que son propios ao ente Portos de Galiza, ten terrenos ociosos onde colocar estos 84 e algúns contenedores máis sin poñer en perigo non só a vida e os traballos e os movimentos da xente que traballa hoxe en día no período da Póvoa do Caramiñal, sino incluso poñendo en perigo a súa propia existencia. É increíble, para o BNG é increíble que desde un ente da Xunta de Galiza se atente desta maneira contra un porto do que despois presumen de ser, con razón, se non o máis importante, un dos máis importantes de Europa na descarga de túnidos. É por iso porque traemos esta proposta na que vimos a pedir, é ben certo, quero facer un apunte, que cando o BNG preparou esta moción, este grupo municipal non tiña en absoluto información ninguna desde parte do goberno municipal a respecto de tomar ninguna medida a respecto desta concesión. E, por lo tanto, o que traemos aquí como proposta é que é o seguinte acordo: instar a Xunta de Galiza a anular a concesión e escoitar aos sectores afectados na procura de localizacións máis acaídas dentro ou fora dos límites do Porto da Póvoa do Caramiñal. Ten a palabra o Grupo Socialista. Bueno, dende o Partido Socialista pensamos que son varias as causas que motivan o malestar xeral, máis aínda cando o proxecto presentado non describe as interaccións que se darán entre a nova actividade proposta e a que se ven efectuando no peirao comercial desde o momento mesmo da súa creación, entendéndose que se poden causar interferencias entre ambas actividades que impidan o desenvolvemento das actividades de xeito coordinado. O que non podemos esquecer é que o Porto da Póvoa é un referente tanto pola súa eficiencia na xestión como pola elevada cantidade de empregos que xera, tanto de xeito directo como indirectamente, así como polo enorme impacto socioeconómico na comarca. Por todo isto, ademais destas cuestións, débese considerar a seguridade no traballo, xa que esta nova situación produciría a coincidencia dun vehículo do tipo de transportador de contenedores manobrando un lugar no que son frecuentes e necesarios os desplazamentos a pé dos estibadores. Cabe salientar outro aspecto fundamental que é o impacto que este proxecto vai ter na paisaxe e que non é un tema menor porque esta zona goza dun patrimonio natural envexable que atrae a gran número de turistas e visitantes e o que supón un piar económico básico e dinamizador da comarca, polo que existe unha gran preocupación ante o impacto que esta nova actividade pode provocar no turismo. Estamos totalmente de acordo co que di o grupo BNG e por parte do Concello da Póvoa do Caramiñal tamén se propuxo xa outras alternativas que xa o van a explicar un pouco máis tarde. E ante toda esta situación o Partido Socialista tamén está facendo as accións necesarias xunto con todas as persoas afectadas. Por lo tanto, vai a votar a favor desta moción. Gracias por el Partido Popular. Bueno, yo creo que es bueno que todo el mundo reconozca que el puerto es un elemento dinamizador, generador de riqueza, de empleo de nuestro municipio, y como otras épocas se opinaba lo contrario, incluso se votó en contra. Pero bueno, es bueno que las cosas vayan a su tiempo. Creo que el tiempo es mejor juez y pone la realidad en su sitio. Eso que hemos conseguido ser dinamizadores, ser los referentes en Europa de descarga de túnidos, se ha hecho porque se ha conseguido por el trabajo de muchas personas, por una apuesta decidida en su momento y porque se cree en el futuro. Estamos convencidos de que el futuro del transporte logístico del atún está evolucionando y está cambiando. Este proyecto no es más que un proyecto piloto de una prueba de cambiar las formas y los usos de cómo se puede funcionar. La realidad es que ese mismo proyecto piloto que se realizó ya en el polígono de la Tomada hace 3 años ha sido un éxito. Incluso hoy están carentes de espacio, buscando espacio que están buscándolo y probablemente si no se consigue se lo buscarán a otro lado. Y entonces se plantea un proyecto. Un proyecto que cuando se plantea es ambicioso, es novedoso y que sobre todo lo que trata, creo yo, es de garantizar un futuro, garantizando la seguridad, el trabajo y de las personas y las actividades que se hacen en el muelle sin tratar de interferir en nadie.
con un proyecto que si sale bien, lo lógico es que, como todo, pues llevará una nueva ampliación del puerto, porque las necesidades serían otras. La solicitud se hizo en unas condiciones, podían poner ustedes en su moción, se cumplieron todos los requisitos formales, salió exposición pública, se alegó, hubo personas, entidades de nuestro municipio que han alegado, tanto a nivel particular como empresarial, con notarios y de todo tipo. La concesión se otorgó no dándole al peticionario lo que pedía, sino reduciéndose para garantizar la movilidad y la seguridad, cumpliendo los ratios que incluso los usuarios del puerto establecían. Y bueno, la realidad es que después de la otorgación de la concesión, pues hay un movimiento social en contra de la instalación. Nosotros vamos a votar en contra, por varios motivos. Uno de ellos es que lo que ustedes solicitan es que se anule una concesión legalmente otorgada. Creo que hay que respetar la legalidad, basada sobre todo en informes técnicos que han supervisado el proyecto presentado y que garantizan que eso cumple la normativa, que garantiza la legalidad, sobre todo el uso de la instalación, y que no perjudica en nada, o que el perjuicio puede ser mínimo en contraprestación al potencial de crecimiento o la posibilidad de un éxito que sería interesante para todos. Es cierto que cuando estamos en unas circunstancias dados trabajando de una determinada manera y hay que cambiar las cosas, pues a todo el mundo nos causa un trastorno. Creo que nos ocurre a todos en cualquier faceta de la vida, incluso cuando cambiamos de móvil, a poder habituarnos a los nuevos conceptos. Pero todo va evolucionando. Y tampoco lo que no podemos pretender o no debemos hacer desde las administraciones es limitar o poner puertas al campo. La realidad que tenemos que invertir. Es cierto que esa operativa diaria puede causar en momentos puntuales trastornos, igual que hay trastornos en cualquier faceta, igual que tenemos trastornos en el polígono industrial de la Romana, que gracias a que funciona mucho, pues hoy hay mucho tránsito de vehículos pesados, no hay aparcamiento y muchas veces tenemos que estar haciendo casi esquivando los vehículos para poder circular. Pero es cierto que eso genera beneficio, es un reflejo de que hay movimiento, de que hay trabajo, y creo que a veces ese esfuerzo, ese pequeño perjuicio o tránsito que supone el día a día, está compensado con la apuesta del futuro. Pero bueno, como sé que en todo esto probablemente no vamos a estar de acuerdo, también les digo que, bueno, ante toda esa iniciativa y esa inquietud que ha aparecido después de cumplir todos los trámites, después de que los técnicos, que son los que han dicho y decidido que la instalación cumple, que realmente el perjuicio sería asumir lo mínimo, pues ante toda esta historia, yo no sé si ustedes, pero nosotros nos hemos puesto en contacto con los promotores, con la administración, y bueno, pues ellos están negociando o buscando alternativas y otras soluciones. No tienen intención de tener o ni causar problemas a nadie. Y bueno, y están en una fase donde se está negociando no la cancelación de la concesión, porque eso legalmente no se puede hacer, a menos que el peticionario lo renuncie. Pero sí que se está en un tema de negociación de buscar alternativas, incluso como hay ofertas de otras instalaciones, otros puertos para hacer este proyecto piloto, que es en principio único en Galicia, pues probablemente por eso se plantean trasladarlo a otro lado. No es más historia que esta, no hay mayor perjuicio, pero sí creo que, independiente de ser conscientes de que cualquier nueva instalación en un espacio limitado pues puede causar ciertos trastornos, también creo que tenemos que ser totalmente consecuentes, reflexivos y que si queremos seguir que nuestro puerto comercial sea dinamizador, sea innovador, tenga futuro, pues debemos a veces ser generosos y ceder. No deja de ser un proyecto piloto, en toda la costa atlántica gallega no hay ninguno, igual que no hubo ninguno cuando se instaló en el polígono de la Tomada y hoy genera puestos de trabajo. Creo que es algo de los que tenemos que estar contentos y satisfechos, que gente, inversores, empresarios estén dispuestos a apostar por nuestro municipio para crear riqueza. Y si es un problema, yo creo que el futuro determinaría que probablemente pues, habría que ir a una ampliación del polígono, del puerto, incluso una ampliación de otra esplanada para dar servicio a ese modo de mover la mercancía, que creo que es el futuro. Creo que es algo que es obvio y que no es discutible. Pero bueno, vamos a votar que no, porque lo que ustedes piden es algo, meter ahí una prevaricación, una licencia que está dada con todos
Hay otros requisitos, como el visto bueno de los técnicos, la administración, la administración local no podría hacer lo que quisiera, igual que ya se plantea en otras ocasiones, cuando de la gasolinera de la Correcha y otras historias que tienen que cumplir, la ha dado. Y solo hoy informarles eso, que realmente se está en un periodo de negociaciones, de modificaciones y que incluso puede dar, como hay opciones de instalarlo en otros sitios, pues otras ubicaciones. E para a votación nos cobra. Bueno, nos alegramos de que realmente se estea cuestionando pois, unha decisión que consideramos que vai ser perjudicial pois, para os sectores que están ahora mesmo a actividade económica que está desenvolvendo e se desenvolve pois, con importantes beneficios. ¿No? De feito, o Concello da Pobra, a través do alcalde, no mes de xuño se apresentou un recurso de reposición que supoño que en Portos pues, serán lido e analizado e probablemente estean de acordo con moitas das delegacións que se presentaron. É certo que existe unhas interaccións entre a actividade económica que se desenvolve e a actividade económica que se propón, que desde logo van a ser prejudiciais para as empresas que están xa ali desenvolvendo o seu traballo. De feito, o que é o espazo para os contenedores ocupa 100 metros de 300, se coloca xusto no medio, xusto na parte central da esplanada, causando prexuicios que a nos parecen que nos costa traballo entender de como pois, o Portos conseguiu, pois accedeu concedeu esa concesión. ¿No? Aparte, os riscos, como se comentaba anteriormente, que pode supoñer ter incluso pois, ata 18 camións maniobrando nun espazo tan reducido. ¿No? O feito de non ter en conta pois, o espazo de maniobra, os 810 metros cadrados que se presupón pois, terían nos que terían que desplazarse para maniobrar pois, a maquinaria para facer a descarga dos contenedores. O feito de non ter un informe medioambiental, nin tampouco de tipo paisaxístico, estamos falando de ata 12 metros de altura en unha esplanada de 100 metros de longitude. Realmente afecta o Concello da Pobra desde moitísimos puntos de vista. Estamos falando de que é un plan pioneiro, pero non teria que ser o almacenaxe deses contenedores precisamente afectando a un sector que está funcionando e que funciona e que dá postos de traballo e dá beneficios ás empresas que o están levando a cabo. Por lo tanto, habría que pensar que ese almacenaxe deses contenedores podía estar ubicado en calquer outro sitio. Nos pensamos que no mismo polígono industrial, se a empresa compra unha parcela onde xa ten almacenado pois o resto, bueno, o sea, como decía o voceiro do BNG, ou perdón, do Partido Popular, pois xa está desenvolvendo esa actividade. Consideramos que un erro, e pode ser un erro gravísimo, que leva por diante moitos postos de traballo, que afecta as empresas que xa están traballando pois, na descarga pois, de túnidos e como, bueno, con fortuna, afortunadamente. E tamén é certo que o Porto é un, bueno, supuxo e supón un gran elemento dinamizador da economía, pero tamén é certo que non podemos pasar por alto que a afección que tivo pois, con o sector primario como é o marisqueo, pois, sabemos que de facto, sabemos que hai informes que o cuestionan, pero de facto pois, reduxo moitísimo pois, un sector tan importante como ese a nivel económico e se perderon moitos postos de traballo pois, non se perde máis que non sabemos ademais que podía pasar neste caso. Personalmente, alegrome de que se estea replanteando pois, a institución de Portos levar esos contenedores. Sí. O BNG, desde logo, esta persona que les fala nunca dubidou da importancia do significado, da importancia da enorme pegada que o Porto da Porta Coruña, colocado onde se colocou, tuvo no pasado, no presente e no futuro deste Concello. Nunca tuvemos nunca votamos en contra e nunca pensei de outro xeito. Outra cousa é que
a esas rubanzas que dende o seu partido se fixeron sempre a esta unidade de traballo e comercial non se noten no progreso social, no desenvolvemento demográfico e todo o demais do noso Concello como quixéramos. Pero mire, ninguén desde o BNG discute a bondade do proxecto. A este que lles fala quedou bastante abraiado cando veu os primeiros contedores colocados na parcela onde están colocados hoxe en día no polígono industrial. Me parece unha forma eficaz, rápida, intelixente, de crear un almacenamento de peixe conxelado moito máis rápido e eficaz, insisto, áxil e rápido que calquera outra instalación que se teña que facer a base de cemento e de xeradores. Me parece intelixente. Ninguén dentro de negar, e eu tampouco, desde logo, criticamos o proxecto en si mesmo. O que criticamos absolutamente primeiro o oscurantismo. Eu non sei se vostede sabía desde o principio que esos estaban cociñando para o Porto da Guarda do Caramiñal, o BNG non o sabía, porque se o superamos antes faríamos esta reclamación. Desde logo, se usted sabía, eu creo que estaba obligado a facela tamén como representante de un número importante de votantes deste Concello. Pero insistimos en que non sabíamos se fixemos a reclamación cando tuvemos conhecimento deso, ademais fixemos tamén a nosa reclamación diante do Parlamento de Galicia precisamente para donde reside a soberanía debe resolverse con transparencia e clareza, con claridade as cousas que afectan ao povo galego. Pero insisto que non estamos en contra do proxecto. E iso de la costa atlántica, a costa atlántica galega está alá nos portos que son de interés estatal e que deberán de ser, por certo, nosos, de unha vez por todas, quizás son os que se queren levar precisamente a parte do León en esta cuestión, están cheos de instalacións de contedores, parques de contedores, hainos incluso en esa parte de Francia que chaman a zona franca de Vigo, hainos por todos os sitios. A cuestión non é esa. A cuestión, señor Durán, é que non sei se vostede foi pola plataforma pola que é a esplanada do Pellón Comercial e lle amosaron os movimentos de un camión cando sale cargado de un barco, do costado dun barco, e os metros que lle quedan para chegar aos 1.650 metros cuadrados que solicitan para esos contenedores. E nada, é ridículo, porque eu estaba ali cando a xente que traballa ali me fixeron ver. E non falo de calquera, falo de estibadores, falo de consignatarios, falo de xente de empresas que o ano pasado, en 2018, pagaron 600 e pico mil euros ou 700.000 euros de tasas a Portos de Galicia, que despois nos trata como nos trata, por certo, en outros eidos, pagou 700 e pico, 700.000 euros, cando esta instalación vai a pagar apenas 7.000 euros ao ano, menos incluso que o bar que dá servizo aos traballadores que ali desenvolven a súa actividade. O problema non é o proxecto, o problema é a ubicación. Dentro dos propios metros cuadrados que algún día se cerrarán, porque terán que cerrarse, xa non donde se cerran hoxe, terán que cerrarse incluso ao lado desa ignominiosa estación de servicio que usted nomeou agora como se fora un gran logro, cando é realmente unha ofensa aos ciudadanos da Pobra, terá que cerrarse por aí. Podría que se cerre por aí todos esos metros cuadrados que están dentro dese cerre, dese peche, poderán utilizarse para os contenedores. Hainos. Por que ir ali? Vainos a vender vostede a promesa de alongar o peirao comercial para traer transatlánticos de novo? E como casa eso ca axuda precisamente que se supón que temos que darlle ao sector do marisqueo pensando en como se recollen de novo aquelas mareas que hoxe temos perdidas? Mire, é moi sinxelo. O BNG non admite, desde logo en absoluto, que non se poda botar atrás un proxecto. Custará os cartos que haya que custar en indemnización, pero os proxectos se poden volver atrás. Desde logo que se poden volver atrás, especialmente cando agreden dunha forma tan evidente a un sector tan importante como é o dos traballadores e traballadoras do sector de descarga deste Concello. Pero que, ademais, insistimos, a cuestión non é esa.
A cuestión é que non os poñen ali. Merquen outra parcela dentro do polígono industrial, que busquen unha ubicación que lle sexa fácil, ou que, moi pouco máis alá, 300 metros, non chegan a 500 metros, se construa, se habilite unha playa de contenedores, unha zona para contenedores, e vayamos vendo como funcionan as cuestións. Por lo tanto, repetimos, non creemos en absoluto, desde logo, que non se pueda botar atrás un proxecto, creemos que se ten que volver atrás, por eso pedimos que se anule esa concesión, e desde logo, insistimos, cando no acordo que nos propoñemos, decimos, na procura de localizacións máis acaídas dentro ou fora dos límites do porto da Pobra Caramiñán. Por lo tanto, en eses termos, nos que manifestamos e mantemos a nosa proposta. Para o Grupo Socialista, algo máis? Pois sí, eu creo que me vou sumar ao que acaba de dicir Ramiro, porque dixemos, creo que todos os deste lado, que non nos negábamos a ese proxecto en ningún momento, senón a súa ubicación. Entón, claro que queremos ser innovadores e claro que queremos facer as cousas ben, pero se vostedes estuveron ali, puderon comprobar que é totalmente inviable que se poñan ali eses contenedores porque afectarían totalmente a descarga na Pobra do Caramiñán. Entón, que tamén quero deixar ben claro que non decimos que non aos contenedores, senón a ubicación deses contenedores. Nada máis. O Partido Popular? Bueno, no se cuestiona la decisión, porque la decisión es dada correctamente y legalmente. Se cumplen los ratios de movimiento y de movilidad, incluso las alegaciones que presentaron ciertas personas, donde establecían las distancias y todos esos parámetros de seguridad. Se contemplaron y por eso se modificó la solicitud que se hizo. Miren, el problema no es dónde ubicamos, o sí el problema es ubicarnos. No vale cualquier sitio. Por eso solicitan donde solicitan. Independientemente de que están, me consta, supongo que de acá también, que están buscando más terreno, que queda pequeño, incluso se han comprado otra parcela y aún así les sigue quedando pequeño y están buscando alternativas a ello. El problema no es trasladarlos arriba o abajo, sino que lo que necesitan es tenerlo allí, porque el proyecto no es un proyecto de almacenamiento. Bueno, lo que necesita es una ubicación determinada para desarrollar ese proyecto. Y esa ubicación pues donde es, o probablemente el proyecto no tiene viabilidad ni sentido. Es un tema de trasladarlos 50 metros o 300 metros, porque la realidad es que el polígono de la Tomada no tiene que estar en kilómetro y medio de la esplanada portuaria. No es un problema de dónde ubicarlos, sino que el problema es que la ubicación es la que determina el problema, ¿no? Pero que el problema no es la ubicación, el problema es garantizar la seguridad, el bienestar y sobre todo el funcionamiento, y eso se garantiza. ¿Que puede haber momentos de trastorno? Sin duda que los puede haber, en cualquier actividad que se hace, pero que sin duda que es una apuesta interesante para el desarrollo de nuestro municipio también, que es una apuesta de futuro también, que es una realidad también. Miren, hace 10 años, los mercantes que vienen a nuestro puerto había homologados o capacitados para descargar, supongo que sobra más portavoz del BNG que yo. Para descargar en la Comunidad Económica Europea había cerca de 1.500 mercantes. 10 años después, a día de hoy, solo hay habilitados 700. El último mercante que se fabricó de esas características tiene una antigüedad de 20 años. El último mercante que se adaptó para los temas de los túnidos tiene una antigüedad de 10 años. El mercado va por donde va. Las circunstancias son las que son. Yo entiendo las dificultades, entiendo las incomodidades y entendemos todo. Pero oye, igual que hace 3 años, cuando a mí personalmente me plantearon un proyecto del polígono, hablamos un día y tal, pues oye, eso te sorprende, es innovador, es una forma diferente de hacer las cosas, pero no es solo por un tema de almacenamiento, tiene muchas más cosas que el tema de almacenamiento. Tiene más cosas, por eso el tema no es la ubicación, hay más parámetros que influyen. Incluso, fíjese, yo cuando me lo plantearon, pues oye, tenías tus dudas si realmente sería fácil, si realmente tiene futuro. La realidad es que 3 años después, esa es una realidad. Y bueno, nuestra decisión es la que es. Es cierto que el espacio es el que es, que va a tener dificultades. Es cierto que eso, si funciona, tendremos que ir a más espacio, pero lo que tenemos que determinar es lo que va a ocurrir
Porque puede ocurrir dentro de 5, 10 o 15 años. Eso es lo que estamos hablando. Y eso hay que probar cosas nuevas. Incluso en las pruebas a lo mejor nos equivocaremos, pero hay que hacerlas con la incomodidad que ello conlleva. Queremos la garantía de todo, pues oiga, la realidad es que este proyecto, pues oiga, no es que se esté planteando o echar abajo lo que es la concesión, que está otorgada legalmente, cumple todos los requisitos técnicos, que para eso están los técnicos. Parece que los técnicos solo cuando interesan son válidos o cuando no interesan no tienen idea, pero la realidad es que cumple todos los requisitos. Lo que se están planteando solamente es si vale la pena hacer un proyecto cuando hay, pues es incómodo. Y como tienen otras alternativas posibles, pues, oye, se están planteando eso. No es que el asunto se esté planteando cancelar la concesión, sino que los concesionarios están planteando no realizarlo. Esto es lo que hay. Ya en Ribeira ya lo han desechado y en la Puebla están planteando su están buscando opciones y cuando se determine la que sea, la estudiarán, pero luego también hay otras opciones, ahí habrá. ¿Que es cierto todo eso que puede haber? Sí, es cierto. Pero es cierto que cumple la legalidad, sí, es cierto que los ratios se cumplen, que la seguridad se cumple, que el radio de giro de los camiones es perfecto, sí. Que va a haber trastornos, sí. También le digo yo, subo usted al polígono el lunes, el martes, el miércoles, el jueves y el viernes por la mañana. Le digo yo que no va a poder circular con muchos carteles del polígono. Y somos conscientes, y los primeros perjudicados, los primeros incómodos somos nosotros. Pero también sabemos que al final el desarrollo lleva esas cosas mientras no se busque una alternativa. Todos sabemos el problema que hay de aparcamientos, todos sabemos los problemas que hay. Pero lo importante es que haya trabajo. Todos somos conscientes del problema del muelle a los mariscadores. Pues oye, tenemos el muelle y necesitamos los mariscadores. Y esto es todo, sí. Lo entiendo todo. Pero miren, lo que estamos hablando, al menos nosotros, como lo vemos, no es un proyecto puntual, sino que estamos hablando de algo de futuro. Es una apuesta, sin duda, que tiene sus incomodidades, sin duda, pero que el mercado va por donde va, también, sin duda. Isto é o Por todo o que nos toca. Entón, eu entendo que o que hai é que a ubicación o que pretende é levarse por diante unha actividade económica que está funcionando. Eso é o que, déxeme explicarme, é que a min é o que me está transmitindo, porque aquí incluso se está falando de que esa ubicación que estea dentro de que é o porto, non? Pero nuns metros pois máis hacia dentro, bueno, hacia dentro da vila, pero parece que a única ubicación posible é precisamente onde a FETA interacciona coa descarga de túnicos que se está levando a cabo e que dá un traballo a tantas persoas actualmente e espero que no futuro continúe. Entonces, eu non podo entender que é o que está aquí plantexando. Si realmente o futuro é que a única ubicación para que isto sexa posible e bueno, pois sexa o futuro da descarga e o futuro da descarga de túnidos e a través de contenedores, pois non sei, non vamos a ter que seguir ampliando para eses contenedores, porque o espazo é o que é, como vostede di, e non dá para máis. Entonces, salvo que retiremos todo o que está ali, e que non hai outra explicación. A explicación que usted está dando aquí é que para ubicar esos contenedores temos que desplazar o que existe actualmente e que dá traballo e vida a tantas familias deste concello. Por lo tanto, para nada podemos estar de acordo con ese futuro, por lo menos a corto plazo. Yo, ya nos ocurrió varias veces, y perdón porque no me toque, solo perdí las disculpas. No ponga en mi boca lo que yo no he dicho. No ponga en mi boca lo que yo no he dicho. Usted, no, será usted, yo no he dicho en ningún momento que esa concesión de terreno perjudique la realidad que hay. Entonces, ¿qué son las temperaturas? O sea, puede haber un momento molestias como hay en todo. Molestias. Sí, como se ubican justo no medio. No se ubica en medio, se ubica en la parte trasera. Bueno, está para ver, se puede ver en Puertos de Galicia, así por aquí. Bueno, pues vamos a votar a favor da proposta do delegado. E tamén insistindo en que non estamos en contra do descargo de contedores, sino da ubicación dos sectores de fai afectando a un sector económico que dá moito traballo e que hoxe en día pois, é unha realidade imprescindible para o noso concello. Sí. Lo que se fala desde logo na nosa moción é do presente, non do futuro. É verdade que o futuro hai que empezar a planificarlo hoxe, estou de acordo,
pero en ningún caso, ningún posible futuro tráfico de contenedores en este porto, que habría que cambiarlo de arriba para abaixo, de abaixo para arriba. Ningún tráfico de contenedores no futuro está obligado a almacenar os contenedores na propia plataforma na que se descargan e se cargan. En ningún lugar, un vai por o mundo adiante e atopa terminales de contenedores que albergan miles e miles e miles de teus, de contenedores de 20 ou de 40 pés que non están pegados á banda onde está o barco. Vostede estalle dicindo, me parece, aos traballadores actuales do Porto da Póla do Caramiñal é que a Xunta de Galiza non conta con eles para os futuros desenvolvementos deste porto. Pero digo máis, descargar e cargar contenedores coas grúas que se utilizan hoxe en este porto é unha tarefa totalmente ineficaz e, ademais, antieconómica. Colocar unha grúa pórtico en calquera unha grúa ou tres en este porto para traballar e descargar contenedores implicaría posiblemente, estou convencido que con toda seguridad significaría rearmar ese porto para que aguantar os pesos que unha grúa pórtico significa. De calquera maneira, se o que pretende Portos de Galicia co seu oscurantismo é venderlle aos traballadores de hoxe en día que mañán a Póla do Caramiñal vai ser un porto de contenedores e que ali cruza a empresa que ten esa concesión é precisamente o mensaxeiro, que me diga, que se atrevan a decirlo. Que se atrevan a decirlo de que van a cambiar o porto a contenedores e que van a empezar a facer as obras dentro de uns anos e que van a habilitar todos os terrenos ociosos que están al lado onde a nave de usos, onde están algúns almacéns, onde está a fábrica de escudís, que van a habilitar eso como unha zona de acopio, de almacenamento e de estivaxe de contenedores. De calquera maneira, insisto, o BNG ven a propoñer aquí unha solución que ten que ver para ahora e para os próximos anos. E, desde logo, a ubicación dos contenedores dentro da esplanada actual do porto do Peirao Comercial de Póla do Caramiñal é unha loucura. A menos que se agochen cartas marcadas, é unha loucura habendo a 200 metros desa mesma terminal, espazos metros cadrados de abondo, esperando para que esos contenedores se asenten ali e aguanten ali o tempo que sea necesario, como pasa en tantos outros terminales que reciben contenedores e carga solta, como pasa neste Peirao da Póla do Caramiñal. Por lo tanto, insistimos no acordo, ímolo ler, se me permitides unha vez máis, instar a Xunta de Galiza a anular a concesión e escoitar aos sectores afectados na procura de localizacións máis acaídas dentro ou fora dos límites do Porto da Póla do Caramiñal. Ben, vamos a proceder a votación, pero, bueno, por aclarar alguna cuestión que falou por do Partido Popular, si nos reunimos con Portos, solicitada a cita que o presidente non me recibiu o presidente, sino que me recibiu o director xeral, e que me veo a dar a entender que prácticamente era imposible que se dera concesión por problemas co Ministerio e temas de aduana, cando despois, ao final, ni tan siquiera me falou do proxector e mo explicou e me justificou a súa necesidade. En todo caso, agradecer por este caso aos consignatarios e ao seu abogado que facilitaron a información necesaria para que podamos presentar o recurso de reposición, ainda que non chegamos a tempo das alegacións e ainda que realmente non sei se Portos pode retirar ou non a concesión, ou mellor se se vai a través de outras vías. Vamos a votar entonces a moción, por favor. Votos en contra e apróbase con... Pasamos darse conta dos decretos da alcaldía. En canto a informes da alcaldía, informar que estamos a piques de conseguir, porque unha subvención para a Casa da Mocidade, grazas a que hubo fondos liberados do ano 2018, non estamos falando de 2019, sino 2018, e os concellos que iban por diante nosa vironse na obriga de renunciar, porque non lle dá tempo a executar o proxecto. Grazas a que o noso xa está iniciado, pois nos vai permitir que poder justificar a tempo e unha subvención de uns 75.000 euros para executar as obras da Casa Mocidade a través do Grupo de Desenvolvemento Rural de Loa. Mocións de urxencia, temos un asunto de urxencia que é a toma de posesión da concelleira Estefanía Ramos. Non se puxo no orden do día porque non tiñamos, cando se convocou todavía, as credenciais que nos debe enviar a Xunta Electoral de Zona.
chegaron ao LUS e, polo tanto, nos vemos na obriga de traer este asunto con urxencia e damos conta de que están efectivamente as credenciais, presentou declaracións de bens correctamente e o secretario pois dá o seu visto bo a que tome posesión. Por lo tanto, vamos a votar primeiro a urxencia deste asunto e, se procede, pois, Estefanía Ramos tomará posesión hoxe. Votos a favor da urxencia. Apróbase por unanimidade e, entonces, pois, Estefanía Ramos acérquese ao presidencia. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de conselleira do Concello da Pobra do Fermanal con lealdade ao rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental. Algún asunto máis de urxencia? Rogos e preguntas? Sí. Nosotros teníamos dos, una relativa al traslado de mascotas en estos días, que fue noticia por parte de la Policía Local. Queríamos saber si es su obligación, si tienen autorización por parte de la alcaldía para desplazarse fuera del concello, por qué se va un veterinario de Boiro Aliendo en nuestro municipio. Sí, supongo que se hará las mejores condiciones de traslado, supongo que después el vehículo se hará, o sea, lo que tenga que hacerse según la normativa, y queríamos saber quién al final sufraga esos costes de la atención de las mascotas del concello, de particular o de menor. Son varias cuestións que deberíamos dar pasado no siguiente pleno, pero decir que si son cans abandonados requeres o concello, sufraga os gastos do concello. Si hai un propietario que despois identifica, o propietario, evidentemente, eso sí que o sei. Por esto vamos a contestar por escrito, pero si sigue recollido en acta, porque non? Vale, pues por escrito. Teníamos otra que es que vimos estos días la carretera de la Silva que estuvo limitada a la circulación, creo que en 2 ocasiones. La carretera de la Silva, la que va hacia Cabil, desde la rotonda de la Silva a Cabil. Estuvo cortado. Sí, estuvo limitada, menos en uno de los sentidos de circulación, a tránsito de vehículos. Queríamos saber si hay autorización o por qué se hizo y por qué no. No tengo documento, no sé si... Sí. Pues me supongo que la habrán hecho como autorización de la alcaldía, ¿no? Pues la palabra a la señora... No, ¿tú sabes por qué? Sí. Pero existiera una autorización. ¿O es voluntario o potestativo de alguien cortar la carretera? Bueno, dende a policía pois tomou esa decisión porque había un evento de unha liga de pádel e se pois propuso poñer sentido único para facilitar o tránsito dos vehículos, pois xa que en fin de semana, ademais foi solamente o venres pola tarde, pois había moitos vehículos que iban cara á praia ou que viñan e tamén había xente pois que iba a acudir ao torneo de pádel de outros municipios, non só do noso. Disculpe, porque eu non estaba aquí no concello. Solo una cosa, pero yo me supongo que existiera una autorización por escrito para una solicitud previa o es potestativo de la policía local cortar el tránsito de una vía pública en cualquier momento. Non teño todos os datos porque, bueno, non estaba tampouco aquí no concello, pois, como tiña que estar, non? Pero sí sei que existe, sí sei que, pois, eses foron os motivos. Vale, de acordo. Levanta esa sesión, boas noites.